Ahora aplaudide, Ahora aplaudide, por favor. Ahora está salido na televisión, Aplaudide, por favor, que vos vexen na casa. Xente de Verín, xente da Peroxa, que temos hoxe connosco aquí na Voltas co Prato. Señoras, señores, son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no mellor programa do mundo. É así ou non é así? É así, o mellor programa do mundo a Voltas co Prato. E imos cociñar como sempre, se non nos seguides nas redes sociais. Que mal, Que mal, por favor, seguídenos, porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que van entrar por aí detrás e que son, bueno, son persoas por dicir algo, Vámonos chamar a ver se queren vir connosco, que pasen, por favor. Don Xulio Mato, doña Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Non queren vir? Non querían vir? Sí que queríamos, Non querían vir, pero... Era unha bromita. Pero foi porque dixen que non sodes persoas ou porque foi? Non te escoitamos. Vale. Nós casi Falamos igual nós tamén, casi o nunca que te dices. escoitamos. Claro, exactamente igual. Máis ou menos. Dixenche que non éramos personas. Dixen que sí. Eso? Porque me daba gana. Así, gratuitamente. Así. Bueno. Hoxe vai levar. Temos un Tamén hai animales que andan a dúas patas. No, temos un problema hoxe. Cal? Non temos acuses de recibo hoxe, non temos a can saudar. Nos saudamos despois. Sí. Che. Prefieres que deamos paso xa á receita e despois saudamos? Sí. Vale. Pois veña, señoras e señores, a ver que nos trae hoxe Romi da Peroxa. Ola, chámome Romi e veño da Milla Rurais da Peroxa. Eu tamén fago o lomo de porco ao forno. Troceo primeiro en rodaxas de 2 centímetros aproximadamente e botolle cenoria, cebola, pimento roxo, pimento verde e champiñón. Poñollo por enriba, botolle viño blanco, botolle un pouquiño de auga con ave creme e con iso a salsa vou mollando para que quede xugoso. E gustaríame que aquí os cociñeiros por mí deran outras ideas para facer outra receita parecida. Saúdos a todas as mulleres rurais da Peroxa, a toda a miña familia, a toda a veciñanza da lá, e aos meus compañeiros e a todo o mundo. E a miña filla que está en Múnich. Aí está, vamos a dar un aplauso a Romi da Peroxa, que van saudando a toda a xente, bótalle de todo a súa receita. Aí está vendo, Moi ben. Temos un público espectacular hoxe, e ademais hai xente que ven de Verín. Sí, hai xente, de Verín, sí. É que, coñecíalos ou non? Pois non, pero temos aí... Son primos. Non son primos, pero son parentes dun amigo meu. En serio? De que me fai as gafas. Bueno, a ver, tamén é verdade. Bueno, xa tes a quen saudar, sauda aos teus parentes. Non é parente meu. Eles son parentes de que me fai a min as gafas de Jesús. Pois un saúdo pouco optometrista. Pode ser que non te enteres do que te estou dicindo. Sauda das gafas. Pois saúdo a Jesús. Aí está, saudamos a Jesús. Dicía Romi que quería lombo para cociñar hoxe. Vamos a hablar a xente que lle dou o lombo. Que lle doi o lombo, como a ti. Sí, ou a xente que non dobla o lombo. Como a min. Bueno, por Romi que nos pedía lombo, que además dicía que lle botaba absolutamente de todo. Que imos facer hoxe, don Xulio Mato? Pois este lombazo. Oh, vaya lombazo. Eu vou facer ese lombazo que vou abrir. Buah, isto é un lombazo. Mira. Vou abrir así, ao largo, e voulle meter polo medio xamón cocido e queixo, despois vou bridar e vou asar, así enteiriño. Pois isto... Vai estar... Isto, como? Vai estar como? Vai estar buísimo. Isto Riquísimo. vai vir moi ben a unha señora do público que na máis nos viu entrar no plató, dixo que quería sair na televisión a comer. Xa que está no programa indicado, sí, a que está de nejo aí arriba de todas as escaleiras, esa que está mirando para outro lado, esa, de arriba, esa. Que dixo que quería sair na televisión a comer. Vamos a dar un aplauso, Moi ben. Pois hoxe, afortunadamente, vai sair na televisión e vai comer e vai ver como cociñan os cociñeiros. Begoña, que vas facer? Pois eu vou facer unha rima. Para ti e para Joaquín vou facer un flamenquín. Non lle aplaudes. É chulísima, menuda rima me acabo de facer. Perfecto. Madre mía, que poeta se perdeu a generación de 97. Sí. Veña. Estaba clarísimo. Eu que vou facer? Facer unhos roliños, vounos estirar moito, vounos espalmar, vounos reencher con un poquinho de tomate seco, un poquinho de mozzarella, e por voulle facer unha salsiña con queixo cheddar, xa está, pistachos. Pistachos. Pois, señoras e señores, cociñamos lombo, non voltas co prato, marchamos con Xulio Mato. Veña. Ti xa se estou mal do... Por estudou. Bueno. Se estiveres ben non che daba. Como se arreglan as contraturas?
Non sei, sabes ti, non? Con presión. Claro, claro. Con Bueno, presión. mira, o lombazo. Moi vale? bon. É unha peza de uns 2 kilos, vale? Xa está Begoña espalmando. Bom, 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 Unha maravilla. bom, bom. Mira, entón agora que eu vou facer son os cortes así longitudinais, Vale. con ter cuidado de non chegar abaixo de todo, porque non quero que se me separe, vale? Ajá. Entón, así os cortes. Ostras, corta ben ese coitelo, eh? Home, afioume o Juan. Sí. Dixe, Juan, afíame o coitelo. E dixo, ¡ah! E ao final afiou no. Como che dixo? E ao final afiou uno. Vale, teño que dicir á xente que este lombo estaba bastante ben de prezo, non? Porque estaba 7-8 euros o kilo, por aí. Pode ser. Mais ou menos. Pode ser. 7-8 euros o kilo, o cal está moi ben. Así o lomo enteiro, Así enteiro, sen O lomo cortar. De enteiro. Begoña estaba un pelín máis caro porque era... Cortado. Cortadiño. Sí, Bueno, sí, entón, sí, mira, porque era ahora unha vámonos vaca. salgar un pouquiño. Así nos cortes que lle fixemos. Moi ben. Ostras. Vamos a botar unha pouquiña pementa tamén. Así, recén moída. Recén moída. Recén moída. Sustancia e calidade. Hombre, claro, así un pouquiño nas aberturas. Despois vamos a botar máis por riba para que nos fagan unha costriña, eh? E chivaron unha cousa antes que dixen que me sorprendeu. Sei que vas facer arroz fritido. Arroz fritido con este arroz cocido que teño. Cocido, despois vale fritido. Este arroz cocido que está cocido dai un pouco, vale? Vale. Porque o arroz e a pasta cando está cocido hai que ter moito cuidado con ele, Hai eh? que ter tino. Claro. O arroz é capasta. Eso é. Non deixedes eso na neveira aí un par de días. No, No, no. máximo No. 24 horas. E xa Sí, estar no límite. eso é. Xa estás xogando co límite. Bueno, Moi ben. ahora vamos a meter por aquí o queixo tamén. Olo. Ves, un pouco de xamón e un pouco de queixo en cada... Ostras, en canta sustancia, eh? Claro. Moi Isto é ben. unha maravilla. Ya verás Moi que ben. isto vai quedar super rico, eh? Pois vai completando aí todos os rolos de queixo e de xamón york que nos marchamos con Begoña Vázquez, a mellor cociñeira. Trae un allo onde Julio. Un allo de ten. Xulio. Dame un allo de Ten un Xulio. allo. Dame un allo, dame un allo. Bom. Ten. É que a mí sacaron de aquí. Pa min. Dame un allo. Aquí tedes a Begoña, que llevaba xente de Berín e está contenta. Home, claro que sí. Verdad. Non tiña nin idea. Cando vin o autobús dixen, estes han de ser de Ourense. Ah, sí? Sí, Pola marca claro, do autobús. dixen eu, por a marca do autobús, claro. Ah, bueno, o autobús non, a compañía. Da compañía, claro. Moi ben, do autobusero. Xa entrei aquí preguntando a onde viña o público. Ah, sí? Como claro. Primeiro dixeron Peroxe. Sí, O que claro. pasa que había un par de infiltrados aí de Berín. Aí hai un pal de... Sí. Moi ben, entón. Vamos a facer un... Mira, espalmeinos. Vale. Vale. Vamos a facer un machucado. Vale. Un poquinho de sal. Vale. Vamos a engadir un poquinho de pementa. Neste caso xa vou meter moída. Vale. Vale. E un poquinho de ouregos. Xur- E vamos a botar... Xurdiume unha dúbida antes, Bego. Que fixeches a rima conmigo e con Xaquín para o flamenquín, pero non sei quen é Xaquín. Mi irmán. Xoanqui. Xoanqui Meixeiras. Por decir a alguén. O sea, que inventaches. Sí, claro, O sea, inventei no momento. A rima, a parte de ser cutre, Sí, sí. era inventada completamente, porque non era para ninguén en particular. Non era para ninguén en particular. Nesta vida tamén non ten que ser todo... Exactamente, non ten que estar todo binario, marcado. claro, non ten que estar Exactamente. A xente da casa que nos chama é 664-483-419, é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades, Sabedes que podemos saudar a quen queirades, acuses de recibo, por favor, a xente que nos mande saúde. Que nos mande saúdos, sí, Para nos sí. saudar despois aquí Sí, no sí. programa, sí. Chamade a Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da televisión. Dos lombos. Dos lombos. Veña, Vamos alá. machucadísimo. Xa temos un machucadiño aquí. Oh, que bo aspecto Vamos ten, a é poñer ule. isto. É ule, sí. E agora vamos a poñer así, vamos ir botando así un pouquiño. Ah, claro, con isto mellora moitísimo xa. Hola. Moi ben, Aquí, Moi ben. Vamos Eu a creo botar un que vou pouquiño. chamar a convidada para que vexe cando isto. queiras. Veña, pois vamos recibir cun fortísimo aplauso a Romi da Peroxa. Un aplauso para ela. Por aquí, Romi, por aquí. Que tal, como estás? Ben, moi ben. A ver, arrímate aquí adiante porque ti pedíasnos... Sí, saúda a xente, saúda a xente. Saúda a xente, aí está. Ti como se foras algo importante, sabes? Cando aí, saúda a xente. Bueno, como estás, ben? Ben, moi ben. Ti pedíasnos lombo, non? Sí, sí. Así, además, dicías que lle botabas moitas cousas, o lombo, Sí. o pimento, tal. E Begoña está empezando por un machucado e vai facer algo un pouco Benvida. distinto. Grazas igualmente. A ver, contalle. Vouche facer unhos roliños riquísimos, tipo flamenquinos. Non sei se os comiches algunha vez. Sí, Pero sí, vamos a como coller son. así o lomo. Agora vou cortar un pouquiño de mozzarella. Eso está... Botelle un machucado así con un pouquiño de orego, un pouquiño de allo, un Ole. pouquiño de sal e un pouquiño de pementa Ole. negra. Ole. Isto
Isto é cortar con coitelo. No, pero é que me gusta moito a mozzarella, sabes? Entón A min tamén, a min Estou tamén. imaginando na cabeza, Romy, o sabor Vou poñer así. do lombo con mozzarella e está me gustando, Aí. xa sin Gústame probar. Agora moito a vamos poñer mozzarella. un poquinho de tomate seco, que lle queda xenial. Así. Que rico. Entón agora o que facemos Que é facer un roliño, apretadiño, e depois vámoslo empanar. Ah, Vámoslle poñer 2 palillos, ostras, Xa que no- curioso. e voulle facer unha salsiña de queixo. Ese xa nos rende máis tamén. Non gastamos un lomo inteiro en facer... Claro, isto xa aumenta, o rebozado. Estás dicindo como un pouco cabreado, sabes? Así se nos rende máis. Que vos Vamos a ver. Eu nunca estou cabreada, cañotas, na Sí miña que vida. está, sí. Vámola deixar, sí, vámola deixar porque sorprendentemente Begoña Vázquez nunca está cabreada. Nunca. Nunca. Non é verdad. Vamos con Xulio Mato, veña, arrímate aí, por favor, Romy. Son de carácter Hola, fuerte, cañotas. Ostras, mira este. Mira, estou atando aí. xa. Está facendo aí? Mira, eu vouche facer este lombazo Lombazo. recheo de xamón e queixo. Oh. Vale? E agora estou no atando. Ti di a verdade, ti faz estas Está cousas presa. para metelas no forno e non ter que traballar máis. Claro, é que É que eso faz sempre así, Pero que a cociña non é porque non hai que ser esclavo tampouco. No, que despois falas de min, pero ti tamén. Eu polo menos rompo má cabeza para buscar estas cousas. Pero que dis, buscas todo sin internet, Por mentiroso. eso, e ti nin eso. Ti en internet sabe Dios o que buscas. Eu busco como traballan outros presentadores e presentadoras, sabes, para aprender sí. deles. Pois como sean como a ti, Sí, como se come non miran nada. como sean como a ti, non sei o que fan. Bueno, pois mira, vámoslo prensar todo ben e despois Ole. vamos a facer unha costriña. Porque a idea, claro, eso no forno ten que botar moitísimo tempo, non, Xulio? Unha oriña, máis ou menos. Ah, bueno, tampouco Unha oriña pensei que porque botaba ten, máis. porque ten cortos, O sea, ten cortes, Claro. se ter cortes, se fora a peza enteira sin cortar, Non dá falado e atao a mira. vez, daste conta? Sí, no, dá, estaba non- concentrado porque estaba atando, falando, escoitando. Ah. Vale, despois voulle facer un arroz frito tamén. Mira, teño aquí unhas verduriñas, sabes o arroz tres delicias? Sí. Pois vou facer, pero con outras delicias. Voulle poñer unhas verduras, uns garabanzos, este arroz que cocina aí un momentiño, vale? O que teño cocido porque o que queremos é que en 5 minutiños que temos despois de tempo, que nos quede crocantiño e sueltito ca verdura. Perfecto. Que che parece? Genial, pareceme. Bueno, Romy. Parecen as dúas estupendas. A ver, parece ben, non? Estupendo de momento, sí, pero xa sabes como vai este programa. Tesme que dicir cal das dúas receitas lle darías a toda a xente que está aí da Peroxa antes de probalas. Antes de probarla. Sí, así pola vista, nada máis, pola vista. Cal Polas das dúas, sensacións. cal das dúas. Cal das dúas. Wow. Tencho que dicir xa. Non, home, se queres podes ir pensar, pero tamén estaba ben se algunha chista un pouco máis, eu que sei. Pois... Eu creo que me vou a quedar con esta. Oh, cos flamenquins de Joaquín. Moi ben, De Joaquín. Bueno, pois Mira que hai veremos moita que pasa. xente, pouco flamenquín. Eso é certo, aí hai moito lomba, do outro lado non tanto. Bueno, pois vouche pedir que vais á zona de sufridos, que te sentes aí nesa esquina, despois chamámoste, vale? Vale, Veña, un aplauso gracias. para Romy, que está con nós, cobendo a Peroxa. Señoras, señores, hoxe cociñamos lombo de porco, a quen non lle presta. O certo é que pouca xente lle pon mal a cara un raxo, unha zarza, unha costela, un lombo. Sí, encántanos o porco no estado, consumimos, atención, máis de 800.000 toneladas del. É a peza que hoxe nos ocupa, o lombo. Cobre gran parte desta cifra, porque mirade, serve tanto para unha tapa como para un bocadillo, ese lomo e queixo trifásico. Un prato en si mesmo, como as receitas de hoxe. Nós, esta mañá, comprámosla uns 7 euros o kilo, e a verdade é que non precisa que nos compliquemos moito a vida para facer unha comida que deixa todo o mundo maravillado. Só precisa un bo aderezo que lle dé un pouco de alegría á peza, unha salsa para mollar pan e unha recua de patacas ben fritidas para sacarlle o aplauso aos comensais e ao público da Voltas co Prato. Probade as receitas de hoxe e non deixedes de contárnoslo como sempre en @voltascoprato. E seguídenos, por favor. Se queredes sorteos e agasallos, tedesnos que seguir. Vale, isto funciona así, sí, Xulio. Estou te escoitando, Xulio. Cañotas, Que? que teño que ir ao forno. Vou. Carne, carne para los tigres, carne, carne para los tigres, carne. Vistes este? Vistes este? Seguramente ti que estás na casa, no sofá, na cadeira, sentado ou sentada, dirás, ai, quen me dera estar aí, probando ese lombazo Isto é un de Xulio lombazo, Mato. así, un lombazo. Mira, Lombazo de Xulio Mato. Pois podedes vir a participar tamén no Voltas co Prato cando que irades. Nós, encantados. sale pimienta abundante, e agora un bocho retón de aceite de oliva e ao forno. Así. 180, 200 graus durante unha hora. Ai, has necesitar ben maxo. Vou necesitar unha pouca, sí? Sí, sí. Aí Iso vai. quere dicir que hai outro cacho de lombo como ese xa feito. Ai, non o sei, eso
depende das... Como é? Da maxia. Da maxia. Da maxia. Bueno, mira, aquí teño un refogadinho de verduras. No, aí Vale? non tes un refogadinho. Teño Aí tes cortado un pouco de allo porro. Teño cebola tenra e allo porro. Ah. Prende aí o chisme a tope. Prendo o chisme a tope. A tope, eh? A tope. Vale. Sin piedad. Vamos. Eso é. Mira, vamos cortar tamén unha... Queres o busto? Unhas... Sí, bost, a tope. Busto. Un día al A día. tope, a tope, un día al día. Mira, todo en xuliana moi finiña, vale? Ajá. Vamos a poñer un poquinho de pimento para darlle un asinto, un poquinho de cor. Hola. Isto vai co arroz, eso vai todo a tope, simplemente vai ir, como se digamos, Braseado. braseado. Aí sí. está. Un braseado, vale? E con isto que facemos é como facemos moitas veces, quitarlle os arbolitos, vale? Ah. Quitarlle a flor. Ah, vale, valos relar ou non? No. No, simplemente Voy a valos quitar, saltear eso así. é, valos saltear así porque queremos que queden Vale, duritos, Moi ben. Vale. Moi ben, pois continuamos con Begoña Vázquez. Deixamos a Xulio preparando toda esta mestura e imos rebozar con Begoña. Dale con Begoña. E co seu amigo Xaquín. Que tal? Como estás? Oíches, a ti apeteceríache regalar carne? Sempre. Pois veña, Se son señores. teus máis. Non son meus. Pero sería guai. Que foron meus. Eso, non se lle coñece a Igual, porque Que carteira. non sean meus? Vale, imos coa pregunta de concurso. Señoras e señores que estades na casa, de que están recheos os roliños que está facendo Begoña Vázquez no día de hoxe para todos e todas vós? Tomate seco e mozzarella. Tomate seco e mozzarella. Tomate seco e mozzarella. Ahora digo máis rápido. Tomate seco e mozzarella. E ahora máis despacio. Tomate seco e mozzarella. Eso parece un robot. Porque eu non son moi ben para imitar, entendes? É moi robótico. A mí non se me 664 483 419. Xa sabedes que temos 50 euros, a mediados de mes veñen ben. Sempre A ben. final mellor. E a final A tamén. mediados veñen ben. E a principio de mes isto está empezando a saltar. Porque a ti non sei que che pasa ca miña cociña, sempre non te quere nada, tío. Estáche ben, tamén. Distancia social dos teus flamenquins. Seguridade. Vou ter que vir coa careta de soldador, Ostras, pois isto sí que sería un bombazo. Para vir aquí, Sí, sí. Cunha escafandra. Ostras, é verdad. Cunha escafandra destas de ir a... É verdad. A castrar as colmeas. Escoita. Temos que anunciar unha cousa, Que? É verdad que non me acordaba. Señoras e señores, atención ao público que vai ter que aplaudir isto, Señoras e señores, a semana que ven, este A Voltas co Prato fai 700 programas. 700 programas, 700. Cuánto le vamos aturado, Que non lo iba a decir, Que non lo iba a decir. Vamos dicir á xente que o primeiro contrato que firmamos era por 40 programas. Sí. Sí. Sí, sí. E o Elevamos- segundo por 20 máis. É por 20 máis. Elevamos 700, Increíble. Increíble. Sí. Increíble. Moitísimas grazas a todos e a todas que nos vedes todas as Moitas tardes e gracias gracias. a vos, de verdade. Estamos namoradísimos, de verdade. Moitas grazas. Fua, que pasada. Qué pasada, Que pasada, Unha auténtica pasada. Algo Que faremos, pasada. algo especial faremos e vai ser un programa especial, estámoslo preparando, xa as Estou- compañeras están estou collando a temblando. tope. E estás temblando, Temblando verdad? estou. Pero porque lle tes medo ás compañeiras ou por Sí, qué? no, porque tiñenme as compañeiras. Ah, vale. Normal, normal. Teñen unhas tormentas de ideas que... Sí. Sí. Mira. É verdad. Teño Bueno. aquí unha bechamel que fixen 30 gramos de manteiga, 30 gramos de fariña e medio litro de leite, vale? 30 gramos de manteiga, 30 gramos de fariña e medio litro de leite, que curiosamente dixo igual que está escrito, moi ben, Porque hoxe viña con todo estudiado. As veces contestei, moi ben. Mira, vamos a engadir un queixo, que este é un queixo Que tipo cheddar, cheddar, non tipo é? cheddar, tipo. Tipo, Sí, tipo. é un cheddar malo, queres dicir? Sí. Sí, vale. Vale. O cheddar de verdade é blanco. Pero Pero funde moi ben, e a xente gustalle. meterlle cantas lonchas lle metiches? Metemoslle, pois, 5 ou 6, no? 100 gramos, máis ou vale, menos. vale. Sí, pon aí 100 gramos, Xa empeza vale. a cambiar un poquinho o color, Hola. ves? Este é o que Entón- che poñen en todas as cadeas de comida rápido, verdad? Sí, Bótancho así pero por este riba. caseiro é rico. Este é mellor. Entonces este é moito mellor. Moi ben. E mira, canto se tardei en facer? Que Nada. fixen en directo? 5 minutos. Ves? Isto xa, unhos huevos fritos, unhas patatas fritas, botalle un poquinho desta salsa e xa está. Acabaches. Unhos filetes de ternera, botalle esta salsa e Acabaches. xa está. Xa está. Sí. É así de fácil, Así. Cartos.
Imos ir á Laracha. Queres vir comigo á Laracha? Veña, vamos. Veña, vamos. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, cañotas. Como estás, Manuel? Moi ben, moi ben. Bueno, alegrámonos diso. Bueno, que che parecen as receitas? Bueno, entendo que o lomo que che gusta, non? Moito, moito. Home, que me gusta. Bueno, Calquera das dúas está boa. escoita, hai xente... sí que é verdad que é máis habitual que non guste a tenreira que o porco. Pero bueno, hai xente a que non lle gusta o porco. En Galicia o raxo, o lomo, Sí, comes en todos eso é lados. así, eso é así. Bueno, raro. veña, por 50 euriños quero que me digas que leva por dentro, cal é o recheo destes roliños de lombo que fai Begoña Vázquez no día de hoxe. Estará facendo con tomate seco. Sí. E o queixo este italiano? Un queixo así vitoriano, como se chama. Vitoriano, dixo. Dixo Vitoriano. O da moza, Mo- o da moza. Moza... É mozzarella. Moi ben, vale, un aplauso, vale, Sí, vale. sí, tomate seco é mozzarella. Moi sí. ben, moi ben, moi ben, moi ben. Estaba acordando máis do de Julio. Como? Como? Que me estaba acordando máis do detalle do de Julio, que vino tan bem letal, e dixo que joder. Estabas acordando máis de Xulia Vázquez, darlle ti os 50 euros, Verdad? Moi ben. De verdad. Normal. Bueno, Manuel, un bico enorme, moitísimas gracias por chamar, vale? Chao, Gracias a Manuel. ti. Veña. Veña. Hasta logo, Guiño. Guiño. Chao, chao, Boa chao, tarde. chao. Marcho con Xulio Mato, porque xa me está está abandonado hoxe. Está Mira, abandonado. mira, mira. Home, Mira a como ver. está empezando xa a coller costriña esto. Hola. A Xa llevo- costra sempre é boa. Home, a costra sempre, A costra na sempre comida- ben. Mira, xa lle botei un poquinho de soya e vamos a botar un poquinho máis. Ajá. Que isto é o que nos vai a salgar, vale? Ostras. Estás moi oriental últimamente, Onte tamén, Onte moi ben, O que? Que a receita moi ben, Gustouche? Sí, sí. Así me gusta. Xaponesa. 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 Sí. Bueno, mira, arroz cocido, É fritido. verduriñas con lume moi bravo, simplemente que empecen a ablandar. Eu botelle un groliño de auga para que nos axude así no Vale. un nada, vale? Para que o vapor, cando o vapor, que nos axude a que cociñe. Correcto. E agora simplemente hai que irlo movendo para que non se nos agarre. Vale. Pero que vaya quedando Porque si non agarras, hai que ter tino, non? Vale, vale, vale. Claro, porque pensa que está na B, Sí, claro, é que está... a tope, está a Sí tope. que ao mínimo parece que se peja, sí, Eso, hai que ter claro. tino. Entón hai que andar con cuidado, aí lo movendo para que vai nos quedando sueltiño, ves como está sueltiño? Sí, sí. Porque este é un arroz de grao largo, vale? Vale. Podemos utilizar un vaporizado, que non ten A fumea, problema. Sí, podemos ter un vaporizado que non hai problema. Pero se collemos un de grao normal, o que hai que facer é lavalo moito, vale? Moi ben, moi ben. Para quitarlle todo o almidón. Bueno, pois imos co público de voltas co prato, imos con Romi da Peroxa. Veña, imos para lá. Vou. Agora, se queredes salir na televisión, tamén tedes que aplaudir, Si non salir na televisión. Ai. Romi, que tal? Como estás? Moi ben, Ben, estalo pasando ben? genial. Bueno, nós encantados que nós facémoslo para que o pasedes ben. A ver, contame se as receitas siguen... Bueno, pues, se sigue tirando máis a de Begoña ou se crees que ao mellor a de Xulio ten algunha posibilidade. Vamos a ver, gústame o arroz que está facendo Xulio, pero pareceme máis original a receita de Begoña, porque esta, para min, é máis clásica, é máis como o fago eu. Sabes que pasa? A receita é lombo. Claro, Entonces, non é arroz. xa, pero o lombo así en plan máis... Sí, eu enténdote como máis innovador, máis distinto do que estás ti acostumada, non? Porque este é máis o estilo clásico que fago eu. Entonces chamou má atención porque é menos tradicional e máis innovadora. Xulio ten o complicado, como outros días, pero ás veces gaña, Cando parece que o ten difícil, pa, hai que ter tino con Xulia. Pois moi ben, pero moi ben. Falso, a ver. é falso. É falso. Xulia é falso. Bueno, vouche pedir que te levantes e que veñas comigo porque imos ver como remontan os platos, vale? Vale. Veña, un aplauso para Romi da Peroxa. Vamos con Xulio Mac. Gracias. Ponte aí. Gracias. Aquí. Vamos a abrir. Abrimos o forno, Xulio. Sí, Pois veña, hai que abrir o forno, que hai que Romi, sacar abre o xa... forno. Atención ao que ven aí. Abre. Como Abre aí. fai? que Vente por aquí. pintaza. Vente, Romi, E porque ahora se vexa na casa. sacamos Pintaza. con cuidado. Aí estás ben. Guau, Ten que pintaza. Todo o juguinho. Mira. Mira que maravilla, ¿eh? Bueno, aplaudidelle eso, por favor. Por favor, Bueno, Chega, ahora habría que quitarlle toda a corda, pero se me poñera a Ostras, quitar toda a corda... Oiches, teño unha pregunta. Diga. Encolle un pouco porque a outra peza... No, pero sempre merma un pouquiño. Mira, Vale. Mira, que vos lo vou enseñar. Guau, Mira aí. que Non sei se se pasada. ve aí.
Que queixo lle puxeches? Un queixo normal, un queixo fiambre. Aí está. Un queixo fiambre. Ahora, bueno, esto vou colocar así para non perder tanto tempo, vale? Ostras. Wow. Así. A salsiña vamos a utilizar tamén. E de aquí cortamos unhos trociños para que podas probar ti. E mira como nos queda. Ves? Dalle caña, Xulio. Vou. Jesús. Aí vai, veña. O agobio, o agobio. Outro para aquí. E agora vamos rematar co arroz. Ole, o arroz que xa está apagado por si non agarraba. E ca salsiña, efectivamente, Claro. pero está sueltiño. Que ben, Mira, vou rematar É unha pintaza. o plato que Ole. podas probar. E agora salseamos un pouquiño. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato porque, atención, qué maravilla, botando ya salsa por riba. Veñemos con Begoña Vázquez. Vamos con ela, veña. Pásapalo. Vamos Ponte alá. por aí. Por aí. A ver que é o que ten Begoña Vázquez, A ver que é o que Mira, ten Begoña Vázquez. vámonos a emplatar moi chulo, porque mira, parece pouco, pero dá pa moito. Cortámoslo así. Aí. Vemos o trociño de lomo, o trociño de tomate seco. Mira que bonito queda, Ole. Mira, Wow. mira, Parece mira. pouco, pero é pouco, Ah, xa estamos. Parece pouco, pero é pouco, dixetes. Que sinvergüenza. Mira, sin vergüenza. De verdade, Eso a mí me Ay, encanta, ay. Eso, Sí, me encantan os flamenquinos. Somos moi fans do flamenquín aquí. Sí. E aí está. Vou cortar estas dúas. Sí, estou rematando. Está rematando. Sí, que Pues me veña, estaba director, vamos a ir veña. dando tamén un aplauso a Begoña Vázquez que merece. Gracias. Está traballando ben. Ponte aquí, Romy, por favor. Podes ir probando xa o de Xulio Mato. Mentras tanto, facemos a pregunta de concurso. Que lle mete Xulio Mato nos cortes da carne? Xamón cocido e queixo. Como? Xamón cocido e queixo. 664 48 34 19 50 euros que lle metes. Xamón cocido e queixo. Quede claro, E agora vai botar eso por riba. Ahora remato, Vale enterrar, Ahora Vamos sí que, rematar. Ahora sí que xa é. Ahora sí que sí. Ahora xa é cousa Ahora grande, es. Ahora xa é outra cousa, Hombre. Bueno, podo probar. Sí, vai salsiña. probando. Está. E agora vamos a botar ese pistachiño. Ole! Ala. Aí. Wow, Así. que Poño ao revés. maravilla. Espera, porque están... Moi ben, Moi que ben. pasada, Un aplauso para Begoña. Xa lle dimos un Xa aplauso. me Queres darlle outro? Outro. Veña, outro aplauso. Gracias. Bueno, dúas receitas maravillosas que tivemos hoxe no Voltas co Prato, Moi ben. E recordade que se chamades, aí está, 50 euros en xogo. Imos a Silleda. Evaristo, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Que tal? Como estás? Moi ben. Bueno, contame que leva polo medio dos cortes a carne de don Xulio Mato. Xamón cocido e queixo. Moi ben, aí vai Evaristo, o teu veciño, O teu veciño. Moi ben. Veciño de Xulio. Pois, Evaristo, un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar, vale? Vale, Veña. Xa, Evaristo. 50, pero coñécelo, sí? Home. Ah, vale. Veciño, non Pero, coñeces. pero mellor non coñecías. Coñecedes vos todos en Silleda? Todos. Ah, vale. En Arzúa non? Sí, pero o mellor en Silleda non. Claro, como Arzúa é moi... Arzúa é máis grande que Silleda. Por iso. Entón, por lógica, de Silleda. Eu que sei. Romy, veña, que temos que despedir o programa. Romy probando xa a receita de Begoña Vázquez e imos alá. Apaga eso, Begoña, que vai ferver. Déixeme a min, que Vale. tú non controlas de cociña e eu sí. Imos alá. Romy, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? Tensión. Tensión. Ai, Romy, tarme que dicir algo, Buah. Guau. Pois Romy quedou conxelada, pero tarmo que dicir xa porque hai que marchar. Vas a estar aí Pois- flamenquino. Pois creo que vai a gañar este. Don Xulio Mato, aí está. A victoria de Xulio Mato, parecía que non. Pero aí está, como sempre, loitando, Ele é así. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis receitas. No Voltas co Prato da televisión de Galicia.